Turistas e máis turistas todos os días. Levamos todo o verán falando da cantidade de colas que se forman para visitar os lugares máis prezados da cidade e da gran afluencia de visitantes que percorren as rúas do casco antigo. Pero repercute no comercio da zona tal cantidade de xente? Dende Compostela Monumental non o ven tan claro. Estamos satisfeitos co mes de agosto, sin lugar a dúdas que houve moita xente na cidade. Pruebas están aí as colas para ir a ver o Pórtico da Gloria. Sin embargo, notamos que este ano, en fin, o mes de julio non foi como outros anos. Sí, había moita xente polas rúas, polas calles, pero moi pouquiña xente nas tiendas, non? O consumo era baixo no mes de xulio. Sin embargo, mellorou un poquinho no mes de agosto. Creo que moito é o tempo. Así as cousas, dende o colectivo de comerciantes, creen que o gasto podería ser maior. De feito, consideran que o ano pasado os visitantes tiñan máis nivel económico. Dende Compostela Monumental creen que o Concello podería facer máis do que fai. A política que ten o noso axuntamento é nefasta con respecto ao tratamento turístico. Aí temos evidencias que eu podría sacar unha hemeroteca fuerte, complicada. Entonces, o que é o comercio vivimos porque a ciudad sí se mantén, ten un nivel que ten pola repercusión que ten a cidade, pero non polo que aportan moi pouco, son moi nefastos no que é o desarrollo comercial municipal, non? Para vello, o goberno local tería que axudar en maior medida as institucións comerciais e apoiar en xeral o comercio da cidade.